os tecidos empresariais que se poden visualizar hoxe aquí, onde están presentes actores todos necesarios para que esta cadea productiva funcione, amosan a realidade da existencia desa colaboración dentro do noso sector. Os nichos de mercado, as posibilidades de crecemento, a potencialidade productiva da comarca son unha realidade. Global tonight, why should we try? Make me happy when I'm sad, there's no reason why. You and me can be global tonight. You and me can be global tonight. Sabemos que o sector da planta ornamental en Galicia adoece tamén de disponibilidade de superficie agraria para afianzar a súa expansión, xa que conta na actualidade cunha media de 7 hectáreas por viveiro e cunhas 500 hectáreas totais entre cultivo interno, cultivo colector, cultivo de mercadeo. Polo tanto, o Banco de Terras podería tamén ser un instrumento decisivo no relativo á oferta de superficie para poder ampliar estes cultivos. Un sector productivo tan vivo como o sector das plantas ornamentais que, a pesar das crisis, mantense como un mercado en alza e que pode prover os máis novos dun medio de vida digno e saudable, debe ser, por tanto, protegido, debe ser impulsado ao máximo o seu desenvolvemento e aquí nos trasladamos con o noso compromiso dende a Xunta de Galicia. Teñen apostado pola internacionalización, que teñen apostado polo traballo colaborativo, que teñen sido conscientes de que é fundamental invertir en innovación, que é fundamental invertir en facer que o sector primario sexa un sector potente, porque ademais as galegas e os galegos sabemos facer moi ben todo o que ten que ver co sector primario, forma parte das nosas tradicións económicas. Por tanto, sodes todas vos e todos vos os verdadeiros protagonistas do éxito dos cultivos no Baixo. É un éxito, pero mellorala, acrecentala, innovala,